Buenas tardes lo primero. Son Simón Trompa e estamos hoxe aquí en Siempre a Full para falar de protocolo, saber estar, edición correcta. Verdad que sí, Silvia? Silvia, hostia! Sí, hola, son Silvia Raya e hoxe vamos ter un programa interesantísimo sobre dos que van a imos pasar. Efectivamente, estábalo pasando ben antes de que viñamos pa aquí. Lo primeiro que imos falar no programa de hoxe é a vestimenta. Hai que ir sempre correcto, ca visita bien planchada, sempre elegir ben a talla, que che quede perfecta, como me quede esta a mí, ni grande ni pequena, perfecta, que non parezca que lle coñexe a chaqueta antes de ir máis grande, verdad? Depois, fai moito non saber estar a man sempre nos collóns, eso aporta moita tranquilidade na conversación, depois ficar rascos así un pouco, que eso está moi ben, hombre. E además ti estás máis cómodo e o interlocutor falo tamén estar máis cómodo. E, bueno, despois sempre é importante como chegas aos sitios, verdad? Sí, é importante porque despois Que ben falas, Silvia, joder, eres como un libro aberto. Por exemplo, ti que opinas dos pilotos? Dos pilotos ti que opinas? Dos de avión, dis? No, dos do coche, non te jodes, Silvia, así, dos pilotos de avión. Por exemplo, ti crees que cando se cruzan dos pilotos de avión salúdanse como os chaufres do autobús? É algo que sempre pensei, dixen, hostia, me saludarás ou non saludarás? Porque, cuidado, se tes problemas con piloto de avión, non é unha broma. O chaufre que pode facer? Non para facendo pararche na parada, que teñes que ir a máis para baixo, bueno. Pero se che leva mal con piloto de avión, revéntase che co avión enriba da casa e ao mellor tes un problema. Se non tes as brelitas ben enganchadas, igual che a todas. Ou, por exemplo, con os incendios, a min pasoume un verán que me veu do helicóptero e vaciou a auga toda da piscina. Que ver, que non é pola auga, pero que tiña os dos chavalas metidos dentro. E claro, explíquelle ti a muller que agora non vai haber as dúas comunións que tiñamos preparados e que hai que tirar con esos traxes. Como lle explicas? Non tes collóns, claro. Eu, por exemplo, tamén sempre dixen, non, que hai que falar sempre ao caso e non irse che dar mans. É importante irmos sempre cando falas dicir algo sempre correcto, sempre aí, verás. Moi ben, Silvia, adiós, é que dá gusto falar contigo. Tamén, por exemplo, agora que vai llegar festas de Navidad, non, hai que saber comportarse, hostia. Non hai que vades a veces, vades desnortaos. Vedes un vaso de viño e botadesvos como unha javiota a un gusanito. Vésemos que era aí en picao, hai que ser un pouco de tranquilidade. O viño non se acaba, e que despois do viño ven o champán e os chupitos e despois 2 ou 5 cuba libres e despois baixas ao puticlú e tomalle 6 cuba libres máis porque un tá casado e non pode practicar sexo fora do matrimonio se non te a ben borracho porque se non é pecado. Verdad que sí, Silvia? Sí, claro. E, por exemplo, Dios, eu sou moi religioso, pero Dios a veces é un cabrón. Sí que é verdad, sí, porque ti mira que coallazos en Silvia e eu non teño ningún. Eso é moi feo. Verdad? Sí, a verdad que eres feo. No, sí, eres feo de carallo. No, non sei a que estamos faltando aquí ao respeto agora, Silvia. Eu son amigazo teu de sempre, de toda a vida. Sí que somos, sí. E sempre te quixi moi ben. Sí. E por moi mal que me falaran de ti, por exemplo, tu irmán tente posto de volta e media. Eu sempre, para aí, eu defendo a Silvia. Pode ter todos eses defectos. E algún máis tamén. Pero así é moi buena, sí, señor. Sempre comparte os seus produtos especiales e gústame moito ir de fiesta con ela porque sabe se comportar, sabe parar, sabe dicir basta, que vayan teño que ir traballar, non podo seguir aquí, entendiste o que che dixo, Silvia? Agora está, sí. Porque a veces diste, claro, non pode ser, non? Sí, a ver, non crees? Non sei de que matar falando ahora, pero... E que é unha cousa que, Dios, ponme loca. Sí, que como te vas a... Que me teño que poñer? Hostia, que estás con muller por collóns. E bueno, vamos a ir despedindo o programa, que aquí cobramos por programa de 5 minutos, non por hora, se cobráramos por hora, estamos toda a tarde falando, que a mí gustan os cartos, máis con neno unha teta, ou máis con vello unha teta, ou máis con un do medio unha teta, gustame os cartos máis que as tetas.
Seguramente sí. Bueno, porque cos cartos tamén compro as tetas. Bueno, eso xa é cousa túa. Eu, as miñas son naturales, por exemplo. Non estou operada das tetas, que moita xente pregunta. Non, son miñas. Xa as tiña de pequena. Bueno, non de pequena de sempre. Bueno, sí, entendemos o que queres dicir. Que tiñas tetas, que tes tetas, vamos, sí. Xa me estaba fijando desde fai un cacho. Bueno, Silvia, ahora pa onde imos ir? Porque claro, ahora pa casa xa mal. Ahora xa cagamos, xa ir pa casa é unha tontería. É mellor facelo mal todo xunto hoxe, non? E non perder 2 días. Ese é un consello que vos dou agora. Ahora que vai as festas do Navidad, que sempre se queda, vou quedar cos compañeros tomar un cuba libre, salir a traballar, ou vou quedar ca miña amante a botar... No, eso non lle dejades a muller, perdón, eso non. Pero se quedado non. É mellor, mira, que tá un borracho ben un día que chegas ás 8 da mañán a que andas chegando ás 4. Porque mira, o enfado, unha cousa boa que ten o enfado é que ten un límite. Ti estás enfadado, xa non se pode estar máis enfadado. Eso é así, eso non ten discusión. Por exemplo, eu un día que reventei o coche, que fixen? Puxenlle os cornos á muller. Por qué? Porque así o do coche pasa ao segundo plano. Son pillerías que hai que ter. Ou, por exemplo, que estás nun pafeto, non? Que non tes cartos pa pagar. E digo, hostia, me dicen 10 cuba libres e non teño cartos pa pagar. Que fa? Mexas na barra, ven o gorila e bótate fora. Quen sale ganando aí? Por moitas hostias que che dean, ti non pagache os cuba libres. E total, como tal borracho nas sintes. Ese é o que me refiero, entendes? Que non se pode estar máis cabreado. Sí, toda a razón, non se pode estar máis cabreado. Entonces, fai sempre a dolor. Eu como muller tamén o fago moito. O de mexar na barra menos. Sí, pois Silvia, porque, hostia, fixéstelo no restaurante ás 2 da tarde. Eso foi moi feo. Perdona que cho diga. Como che digo as cosas, sí. Como che digo as cosas buenas, digo as cosas malas. Bueno, agora que hai que poñerse serios. Agora, nestas fechas señaladas, en pleno Nadal, que non vos quero ver embrotejaos e conducindo, Eso sí que xa non é unha broma, verdad que sí, Silvia? Hai que pagalo taxi, hostia. Non hai que ser amarratón, que sodes moi amarratóns, hostia. Parece que sodes todos da cofradía do Virgen do Puño. Sí que é verdad, e se non para, eu poño un pouco así na barra, botando teta pa diante, e xa teño a 4 lavabosos pagándome cuba libres. Eu esa que... Eres terrible, Silvia, é verdad que o faz sempre. Aproveitas moito, tiras moito deso. É que, non tes culpa de nada, se son parvos e os queren pagar, e vas bien, aí eu non teño nada que dicirche. Aí hai que aproveitar, eso sí que é verdad. Claro que hai que aproveitar. A ver, a que se lle ocurra dar pagando? Va dejando lle cuba libre, é unha estimpa, que non ides foder na puta vida, e despois andades aí chorando no taxi. Parece que tedes de defensor da carteira un equipo de Irureta, hostia. E tamén quería pedirlle a autoridade máis importante de Galicia, a Galloso, se podía, por favor, puñer as campanadas como estaban antes. Agora van moi lentas, joder. Antes iban aí rápidas, iban a un segundo, e tiñas que meter as uvas pa dentro, e era unha festa, era moita risa, a xente atragantábase, e había que escupilas, e un ano, acórdome ben, tuve que escupilas todas pola ventana. E, por exemplo, así foi como morreu o meu abuelo, cas uvas, atragantouse e morreu. Pero botamos unhas risazas aquel ano, verdad, Silvia? Si esta que deixou de entrar a pensión, aí non me restes máis, carallo. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telejaita. Tiña outro vídeo preparado, pero jodeuseme. Tuve que facer este agora nunha apurada. Espero que vos guste. Agradecerlle que fixeran un vídeo que se preste tanto para doblar, a verdade. É bastante difícil superar o original, porque se non o viste este de lo que ver. Moi correcto, a verdad, sí señor. Así é como se traballa para que os que intentamos facer bromas teñamos material. Moi agradecido estou. Saludar a Luis de parte de Ana. Sí, xa sei que dixen que non facía máis saludos, xa non fago máis saludos, pero bueno, este quedou máis atrasado, por eso. E xa sabedes, compartideo con todo Cristo, e sobre todo, dadlle a like, comentade, e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle a like, suscríbete, mardalle a like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle a like.